Buenas, buenas. Aquí tedes, mirade que me regalaron hoxe a gorra de Ratibrón, a original. Se queres unha gorriña destas aquí na Peneira, coa compra de veneno tamén a temos. Mirade, hoxe quería facer un vídeo para explicarvos un pouquiño sobre todo o tema dos venenos de ratos, que moitas veces decides que levei este veneno e non funciona, ou levei aquela e non funciona, ou tal. Nas tendas agrícolas temos unha gran variedade de venenos de ratos, dende venenos que veñen en grau, como este, venenos que veñen en pasta fresca, diferentes materias activas e demás, que non vos vou aburrir con elas. Pero o que sí que é interesante é que sepades escoller os venenos según o tamaño do roedor. Por exemplo, se son ratas, é super interesante que levedes venenos destes que teñen un furadiño polo medio para coller e meterlle un cable e atalos firmes, para que a rata non o poida levar para o seu niño. En cambio, se son ratos pequenos, pois venenos como estes, de pasta fresca, as típicas pastillas que estades todos acostumbrados a conocer, funcionan moi ben porque son moito máis palatables. Dependendo do tipo de roedor e do sitio onde queiramos tratar a plaga dos ratos, temos que escoller un tipo de venenos ou outros. E aquí na Peneira, ademais de telos todos e levares unha gorra, temos o mellor asesoramento.